Coa ordenaria da Comisión damos a benvida á seguinte comparecente, dona María da Alba Nogueira López, que é profesora titular de Dereito Administrativo na Universidade de Santiago de Compostela. Benvida, dona Alba. E o que vimos facendo nesta comisión é un turno para o comparecente en torno a 20 minutos. Agradecemos o axuste ao tempo máximo posible, pero bueno, sabemos que a veces é difícil. E despois hai un turno dos distintos grupos parlamentarios que lle van a facer a vostede unha serie de preguntas ou aclaracións, e logo vai ter vostede outro turno, 10-15 minutos, para contestar a esas aclaracións. Ten vostede a palabra cando estimo oportuno. Bueno, bon día e gracias polo convite. Vou intentar incluso ser máis breve na intervención inicial, indo aos elementos principais e non baixando mellor as cuestións de detalle, que eu creo que poden ser máis interesante un pouco as reflexións xerais sobre o proxecto. Ben, eu, en principio, as consideracións que vou facer sobre cuestións xerais, a primeira delas é que eu creo que o texto, digamos, si vai nesta liña, sería unha ocasión fallida de resolver unha boa parte dos problemas que ten hoxe en día a ordenación territorial e urbanística en Galiza. O propio, digamos, primeiro artigo, pois eu creo que renuncia a facelo, e unha disposición derradeira onde tamén se fala de que dentro dun ano haberá abordarase, digamos, a refundición das normativas de ordenación do territorio e da paisaxe, se dá ese mandato, pois eu creo que un pouco reflexa un dos grandes problemas da norma. Eu creo que hoxe en día, e tendo ademais competencia exclusiva a comunidade autónoma nas dúas cuestións, en ordenación do territorio e en urbanismo, a lei debería comprender e abordar de forma global as dúas cuestións, é dicir, a cuestión urbanística e a territorial, que están íntimamente ligadas, e de non facelo, eu creo que se van a continuar a producir unha boa parte dos problemas que nos atopamos hoxe en día. E iso ten que ver un pouco ca segunda reflexión que faría, e é que eu creo que a lei tamén renuncia a adoptar medidas e a tomar determinacións en relación coas diferentes planificacións con incidencia no territorio que existen actualmente. Entón, eu creo que ese é un dos grandes problemas que temos hoxe en día. Eu creo que unha das bazas que está xogando en moitos casos a administración autonómica, digamos, é precisamente a da confusión para acabar permitindo proxectos dubidosos pola vía de planificacións ou mellor sectoriais, e eu creo que unha lei que se chame unha lei do solo de Galicia debería abordar cal é a xerarquía entre plans, é dicir, que pasa entre un planeamento urbanístico e un plan sectorial de acuicultura, eólico, de estradas, de, digamos, todos os planeamentos sectoriais que hoxe en día temos en riba da mesa, cal é a xerarquía entre eles, cal é a forma de integración entre os distintos planeamentos, e me parece que esa resposta ten que estar na máxima norma, na norma de cabeceira do solo de Galiza. Tería que haber unha xerarquía do planeamento, porque senón nos atopamos cos problemas que temos hoxe en día en moitos casos, e que ademais, digamos, despois tamén ten incidencia nas competencias das propias administracións implicadas e no esquecemento, mellor, ás veces, de competencias que podan ter fundamentalmente os concellos en moitos casos a través desa vía. Entón, eu creo que iso é un elemento que sempre nos atopamos na realidade cando examinamos calquera expediente administrativo de autorización dunha determinada actividade, fundamentalmente no ámbito productivo ou das infraestructuras, que prevalece, se prevalece o planeamento urbanístico, se prevalece o planeamento sectorial, se o planeamento sectorial pode obligar a cambiar o planeamento urbanístico, incluso a propia reflexión que se debería facer na lei e integrar na lei con respecto aos proxectos sectoriais de incidencia supramunicipal, que foron unha vía utilizada para violar competencias locais, e de feito hai sentencias do Supremo en relación ca cuestión da ordenación con respecto ao espazo de ENCE que establecen a violación das competencias municipais en materia de controis preventivos en relación ca actividade, precisamente pola vía da aprobación dun proxecto sectorial de incidencia supramunicipal. Entón, eu creo que unha lei que servira para poñer con claridade cales son as competencias de cada quen debería tamén abordar cal é
a relación entre todos os planeamentos urbanísticos, os planeamentos territoriais, a ordenación do territorio, a ordenación do litoral e os planeamentos sectoriais vinculados a infraestructuras ou sectores produtivos, cousa que non fai esta norma e que eu creo que digamos, un problema e que nos vai seguir dando no futuro, despois tamais, digamos, produce litixosidade natural, porque a lei non clarifica nin esta, nin tampouco as que regulan eses planeamentos sectoriais cal é o sistema de relación entre eles. En terceiro lugar, eu creo que é unha lei que tamén ten un problema en canto á cuestión da distribución competencial e da ordenación das competencias entre a Xunta e os concellos. É dicir, eu creo que renuncia a ter un modelo propio e renuncia a adoptar as determinacións que debería para reconducir situacións, como acaba de indicar o anterior comparecente, eu creo que algunhas xa se expresou el, pero que eso debería estar de forma clara cales son as competencias da Xunta, cales son as competencias dos entes locais e incluso atreverse a facer algunha proposta que se adapte de forma máis acaída ao modelo de distribución territorial que temos aquí e ao propio tamaño dos concellos. Nun momento que se acaba de aprobar unha reforma da Lei de Bases de Réxime Local, eu creo que a norma de cabeceira en materia de planificación, que debería ser de planificación territorial e urbanística, debería facer unha aposta por facer unha distribución de competencias claras entre a Xunta e os concellos e unha resposta tamén adaptada ao que pode facer cada quen. Falábase hai un momento da fracaso da planificación nunha boa parte dos concellos, de que unha porcentaxe moi elevada, a maioría, non teñen planeamento urbanístico e iso ten bastante que ver coa incapacidade dos concellos en función do tamaño, da ausencia de persoal e de cartos incluso para contratar a planificación e entón eu creo que a lei claramente o que debería é facer con respecto das competencias de cada quen. Efectivamente, os concellos teñen competencias en materia de planificación, pero a legislación non nos di en que planificación, si debe ser en todas, si debe haber instrumentos de colaboración, pero mellor a Xunta debe facer o planeamento non estritamente local, o mellor ten que ser comarcal, o planeamento urbanístico en ámbitos, digamos, máis con menos poboación e deixarlle as competencias plenas en materia de planificación ás cidades. Debe haber tamén unha delimitación das competencias en materia de disciplina urbanística, prodúcense paradoxos e incluso digamos, a percepción que teñen os técnicos que traballan na materia é que o reparto competencial ás veces produce a inactividade por parte de todos. A Axencia de Protección da Legalidade Urbanística ás veces non actúa no exercicio das súas competencias porque percibe que vai producir injustizas materiais, dado que eles teñen que ordenar un derrubo, pero enfrenta hai unha vivenda que ten que derrubar o Concello que non vai derrubar, e entón ao final nin se derruba unha nin a outra. É dicir, ninguén exerce as súas competencias precisamente por estar repartidas. Entón, eu creo que a lei debería facer unha aposta por decidir cal é o modelo competencial no ámbito da ordenación do territorio urbanístico que quere ter a Galicia, e ten plenas competencias para facelo. Anunciábase por parte da Xunta unha nova lei de administración local, pero eu creo que un primeiro chanzo pode ser esta lei para facer polo menos unha distribución acaída e adaptada ao noso territorio e con un modelo de territorio no que, digamos, respecta a estas competencias urbanísticas. E iso, ademais, permitiría de forma moito máis fácil o que comentaba antes. É dicir, na medida en que a Xunta adopte as decisións xerais, por exemplo, en materia de ordenación territorial, de usos productivos, etc., pois o mellor esas competencias de planificación urbanística máis acotadas para concellos pequenos son máis fáciles de exercer que se temos que facer un planeamento urbanístico macro que integre todas esas cuestións e que despois, ademais, poda ser cuestionado o día seguinte pola vía da aprobación dun proxecto sectorial de incidencia supramunicipal por parte da Xunta que deixe en nada o planeamento municipal. En relación con iso, eu creo que tamén botou en falta na lei unha regulación das formas de decisión en relación
coas incompatibilidades de usos que hai, ás veces, no solo. É dicir, sucede que ás veces nun mismo tipo de solo se poden realizar actividades que son incompatibles entre sí e nin a normativa sectorial polo de agora, digamos, recolle con carácter xeral algunhas delas sí, pero non con carácter xeral. Si o fai, por exemplo, a Lei da Ordenación da Minería do ano 2008, pero non o fan a maior parte das normas, que prevalece, como se adopta esa decisión, é dicir, entre unha canteira e unha explotación agraria nun mismo solo, donde podan ser compatibles as dúas actividades, quen decide que se pon? Se pon todo e ao final que morran as vacas pois porque non son compatibles ca explotación da canteira que está ao lado ou non? Pois, bueno, eso debería estar aquí, é dicir, como resolvemos nun mismo tipo de solo actividades que materialmente son incompatibles. Son compatibles aquí no texto da lei, pero na realidade poden ter problemas e entonces debemos ter mecanismos de decisión, que informes se integran esa decisión, quen o decide, etc. Eso debería estar nesta norma. Despois, outro, digamos, gran ámbito de problemas, desde o meu punto de vista, é unha lei que deslegaliza ou remite a regulación regulamentaria de moitos aspectos que precisarían dunha regulación máis detallada no texto con rango de lei. Así sucede cas disposicións de carácter organizativo, tanto a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística como o Xurado de Expropiación de Galicia. Pois, bueno, poñer esa regulación é como non poñer nada, é dicir que existen, pero nada máis, apenas di que a APLU ten a natureza consorcial e que existe o xurado da expropiación, pero eu creo que unha regulación mínima da composición desas e a forma xurídica deses dous órganos, unha regulación mínima das funcións de ambos os dous, do xurado de expropiación, da APLU, das competencias, fundamentalmente da Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, eu creo que o, digamos, esencial que este nesta norma. Claro, evidentemente dá moita máis man libre deixalo a un regulamento que se poida cambiar, como se produciu no pasado, reducindo as funcións da APLU, quitándolle competencias en materia de decisión, en materia de disciplina urbanística, pero eu creo que bueno, pois é unha decisión bastante discutible a de deslegalizar ese tipo de cuestións e remitilas ao regulamento. E sucede igual, digamos, a ausencia dunha regulación un pouco máis detallada que, e o comentaba tamén antes o comparecente anterior, en outros aspectos, por exemplo, na cuestión dos catálogos para a protección de determinados elementos arquitectónicos, históricos, etc. Bueno, pois a regulación que fai a lei fai unha remisión a que os concellos o fagan, pero eu creo que unhas determinacións mínimas de cando proceden catálogos, que características deben ter os elementos que van ser catalogados, debería estar nesta norma e non deixala á vontade ou non dos concellos de facelo. E isto é coincidente tamén con unha decisión que tomou a Xunta tamén hai cousa de un ano máis ou menos de, digamos, deixar de ter criterios comuns que había provinciais para a redacción dos catálogos e deixalo o plano municipal, o cal leva a desprotección de elementos que poden ser interesante ter protegidos, tanto vivendas singulares como elementos patrimoniais, etc. A seguinte cuestión tamén que eu vexo unha regulación contraria á normativa comunitaria e á legislación estatal na avaliación ambiental estratégica do planeamento. Os plans que se someten á avaliación ambiental estratégica na lei necesariamente di que son os plans xerais de ordenación urbana e remite a unha decisión caso por caso para outro tipo de planeamento do órgano ambiental e finalmente exclúe da avaliación ambiental estratégica plans básicos, expedientes de limitación de núcleos rurais e estudios de detalle.
Ben, temos unha nova lei estatal desde hai un mes de avaliación ambiental estratégica, pero ca anterior, digamos, e ca directiva comunitaria era evidente que a planificación ambiental estratégica teñen que someterse todas as decisións que afecten á ordenación do territorio e só poderá ser sometida a avaliación ambiental estratégica simplificada, pero hai que sometela, é dicir, non é unha decisión caso a caso, as modificacións menores do planeamento que, digamos, teñen un procedimento exprés, por así decirlo, ou máis simplificado, pero que tamén terían que facerse. E a exclusión que aparece no punto 2 de que non se someten a avaliación ambiental estratégica en determinados plans, evidentemente de menor nivel, pois facela de forma xeral tamén é discutible, porque, por exemplo, os espazos de rede natura, se coincidira que estuveran afectados por eso, a legislación europea nos di que ten que ser sometidos a unha avaliación axeitada en todo caso. E entón, pois, bueno, esa exclusión xeral chocaría ca normativa de protección de rede natura. Entón, bueno, este artigo claramente é un artigo que é contrario a tanto a legislación europea como estatal e que habería que corregir, incluso a máis cita a lei anterior estatal, é dicir, que está neste momento desfasado, pero aínda así é contradictorio que a anterior lei estatal tamén. Entón, ese é outro problema. E xa, digamos, as dúas últimas cuestións que eu sinalaría sería que unha lei que en xeral desregula no sentido de liberalizar moitos aspectos da ordenación urbanística que tamén son problemáticos, hai que facer unha reflexión sobre a supresión de autorizacións urbanísticas e a súa sustitución por comunicacións previas. É un sistema que efectivamente para o promotor pode ser máis áxil, pero que tamén ten problemas de seguridade xurídica para os propios promotores, no sentido de que a responsabilidade polos incumprimentos queda exclusivamente do seu lado, é dicir, con unha autorización administrativa e un acto administrativo que é un pouco a referencia sobre que se pode facer e en que condicións. Sin acto administrativo é o interesado o que ten que presupoñer o que pode facer e pode suceder que unha vez posta en marcha a actividade productiva, de vivenda ou o que sexa, pois apareza unha inspección e lle clausure o local, lle ordena un derrubo e que provoque custos maiores. Entonces, o desplazamento do control ao control a posteriori ten os seus problemas e eu creo que habería que facer unha reflexión sobre a supresión de autorizacións e, ademais, eu creo que debería levar a unha reflexión en paralelo e é que si facemos o control de actividades relacionadas, digamos, coa ordenación do territorio e urbanismo mediante comunicacións previas e non autorizacións, deberíamos reforzar os aparellos de inspección administrativa, é dicir, a regulación non pode ser total e iso é algo que tamén se bota de menos, é dicir, se cambiamos o modelo temos que cambiarlo para todo e a Unión Europea, cando avanzou nesa dirección, o que falaba era de que había que facer un reforzamento dos controles operativos, en marcha, ex post, como lle queramos chamar, e non se ve nesta lei, e de feito a non regulación da APLU, pois eu creo que é bastante significativa, pero eu creo que o reforzamento dos aparellos de inspección e da cuestión da disciplina é necesaria se unha boa parte da actividade urbanística non se vai facer mediante autorizacións e, polo tanto, mediante un control exhaustivo antes de empezar a funcionar esas actividades. E xa, finalmente, a última cuestión é a reducción de estándares. Eu creo que na lei se aprecia unha reducción de estándares tanto nas cuestións dos tipos de solo e as actividades permitidas no solo rústico, unha ampliación das categorías de actividades pois que eu creo que é problemática e que debería reflexionarse sobre ela porque pode producir pois riscos para o medio ambiente, riscos para actividades productivas que son necesarias para fixar poboación no territorio, como son as agrarias, como son as marisqueiras, etc. É dicir, que iso ten un serio problema e tamén hai unha reducción de estándares no que é a definición do solo urbano, que eu creo que tamén é preocupante a cuestión de que podan acceder a esa categoría actividades sin redes públicas de saneamento ou simplemente por estar anexas a algún tipo de redes viarias, pois, bueno, é unha reducción de estándares que eu creo que é problemática e probablemente tamén eu creo que habería que ir na liña
de facer unha certa simplificación nas categorías de solos, pero noutra liña. É dicir, eu creo que, por exemplo, a diferencia entre non consolidado e urbanizável pois é discutible, hai un reparto, digamos, unha configuración dos dereitos e obrigas moi semellantes, unha definición do solo non moi apartada, entón eu creo que debería haber unha simplificación, pero non na liña de reducción de estándares que en cambio na que vai a lei. E a última, esa cuestión que sinalo, que eu creo que debería reflexionarse despois das experiencias que houbo en moitos ámbitos, é a figura do axente urbanizador, que aparece na lei, que Bruxelas no seu día chamou a atención ao Estado español sobre esa cuestión, porque pois eso, o desenvolvemento con beneficio por parte de axentes que poden non ter ningún tipo de propiedade sobre o solo, eu creo que é unha fonte de conflictos e desde logo unha fonte de prácticas incluso corruptas, complicadas, e eu creo que é algo que deberíamos xa despois de uns certos anos de uso da figura e de ver os resultados que deu, pois desaparecer probablemente da normativa ou regulala dunha forma moi distinta. Con isto eu creo que me asustei o tempo e remata. Moitas gracias. Moitas gracias pola súa intervención. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentar do BNG, dona Ana Belén Pontón. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día. Eu quixera darlle a benvida a dona Alba Nogueira a esta comisión, así como tamén pois agradecerlle as súas aportacións. Eu, en todo caso, como logo o tempo que temos limitado, pois sí que me gustaría facerlle primeiro unha reflexión e logo con posterioridade un par de consideracións para coñecer a súa opinión. Nós desde o BNG entendemos que un dos grandes problemas do urbanismo no noso país é a inadaptación da actual lei do solo á realidade galega, a marxe de outras consideracións, e isto ten provocado que o urbanismo no noso país realmente este pois nunha posición debilitada, que vexamos pois como esta legislación, fronte de potenciar unha boa tradición o bo que podería ter a tradición do urbanismo, pois provocou auténticas aberracións, e así vemos como hai pois núcleos de solo rural que teñen, por exemplo, unhas limitacións moi importantes para poder construir, e ao lado pois vemos urbanizacións que non teñen absolutamente pois ningún tipo de problema no seu desenvolvemento urbanístico e que mesmo causan, pois nos creemos que unha alteración do territorio absolutamente insustentável e que desde o noso punto de vista pois non ten pois ningunha lógica este tipo de cuestións. Nós tamén cuestionamos o marco no que se está producindo este debate. Nos entendemos que se realmente se quería afondar nunha nova legislación do solo no noso país, o lóxico sería primeiro facer unha diagnose, escoitar aos diferentes axentes e sobre esa base que este propio Parlamento pudera elaborar unha nova lei, porén temos un marco establecido que é ben diferente, e que temos un proxecto de lei que non ten diagnose, é dicir, que tampouco non coñecemos cales son as xustificacións nin a orientación que quere introducirse, e, polo tanto, temos un marco, en certa maneira, acotado. Nós tamén entendemos que neste novo anteborrador de anteproxecto de lei realmente hai unha parte moi importante que recolle a legislación que xa existía, e creemos que os cambios que introduce, lonxe de mellorar, van a empeorar moitos das situacións problemáticas que nos xa viñamos denunciando ou que se ven ou que se consolidan. Algúnas delas vostedes a fixo referencia na súa intervención. En todo caso, si nos gustaría centrar ou facerlle preguntas en relación con dous ou tres aspectos que nos consideramos importantes. Unha delas é, facíamos antes tamén mención, a cuestión da participación e da transparencia. Se vostede, por un lado, considera que os mecanismos que hai para garantir transparencia, non no sentido de que se poda consultar algo nunha web, sino que realmente exista un coñecemento sobre o que se fai no urbanismo, son suficientes, e se iso tamén debería de formar parte do novo texto. Preocúpanos tamén moito a cuestión da participación da sociedade, sobre todo na tramitación dos PEXONs e nas modificacións que a través de outro tipo de instrumentos se producen das situacións do solo, se se considera que os instrumentos que hai son suficientes ou deberíamos de ampliar tamén os mecanismos
hai nese sentido. E logo, pois, dúas cuestións que a nos parecen importantes, non? Unha delas é que, ainda que sabemos que non son os únicos ámbitos, sí que creemos que o urbanismo incide. Unha delas é que sabemos que neste país hai un grave problema de acceso á vivenda, non? Vemos como unha das medidas que se introducen pois neste borrador é eliminar as porcentaxes mínimas de reserva de solo para a protección de vivenda pública. Non sei se vostede considera que isto é unha medida positiva, negativa, se coa evolución do urbanismo isto non ten ningún tipo de trascendencia, ou na práctica o que se está é cada vez máis desregularizando digamos, a vivenda como un dereito dos cidadáns para simplemente, hasta na tramitación urbanística, digamos, deixar eso ao libre albedrío dos diferentes concellos. Tamén nos gustaría coñecer a súa opinión, algo fixo mención, pois en relación coa desprotección do solo rústico e en concreto das zonas productivas e sobre todo as terras agrarias no ámbito rural. Nos entendemos que a produción de alimentos é unha cuestión básica para calquer país, que Galiza sufriu nos últimos anos tamén unha desprotección e unha reducción da superficie agraria que realmente está destinada a esta finalidade, que mesmo gobernos do Partido Popular favoreceron a forestación de terras agrarias. Se vostede non considera que este tipo de produción se debería realmente de protexer e de protexer tamén desde o ámbito urbanístico, porque aí sí que ten sentido unha planificación e unha protección de que queremos que sexa terra productiva ou se eso realmente non ten ningún tipo de trascendencia. E estas serían as cuestións que nos planteamos, sendo conscientes de que o resto do grupo van facer preguntas e que o tempo é limitado para todos e todas. Moitas gracias. Moitas gracias, dona Belén. Ten agora o turno por parte da Alternativa Galega de Esquerdas, don Antón Sánchez. Moitas gracias por deixarme preguntas, Ana. Moitas gracias pola exposición. Moi interesante. Eu tamén intentarei ser claro e conciso. Como experta, nós defendemos que esta lei bebe un pouco da lei do 98 do solo de Aznar, de liberalización do solo, si compartes a opinión, sobre todo en aspectos chave como considerar o solo rústico como residual, considerar que calquer solo que non este protegido por unha legislación sectorial determinada xa a súa vocación é urbanizar, a facilidade para clasificar e reclasificar como solo urbanizable, solos con características de rústico, etc. Pois nós creemos que esa lei que produciu os efectos de crear unha burbulla inmobiliaria, fundamentalmente foi esa lei o inicio, e que as consecuencias que trouxo, si isto tamén é ese modelo. En canto a seguridade xurídica, falabas, creo que, da disposición derogatoria, e que fala disposición derogatoria que a redacción é a cantos preceptos de igual ou inferior rango se opoñen ao disposto nesta lei. Non menciona a lougas e iso para ti garantiza a seguridade xurídica ou non. E despois sobre as mudanzas que propón este borrador, moi xutís pero moi importantes, ou non tan xutís, sobre todo na cuestión das interpretacións. Decía a louga anterior, as dúbidas na interpretación do planeamento urbanístico producidas por imprecisións ou por contradicións entre documentos de igual rango normativo resolveránse tendo en conta os criterios de menor edificabilidade, de maior dotación para espacios públicos e de maior protección ambiental e aplicando o principio xeral de interpretación integrada das normas. Na actual redacción do borrador, as dúbidas de interpretación do planeamento urbanístico producidas por imprecisións ou por contradicións entre documentos de igual rango normativo resolveránse tendo en conta o principio xeral de interpretación integrada das normas. Xa non era a perfección a anterior redacción, porque esta xa non fixa ningún criterio, por tanto, tamén quería saber a opinión. En canto a legalidade urbanística, a indisciplina urbanística, nós creemos que isto diminúe moitísimo o que é a loita para a reposición da legalidade urbanística, e incluso elimina a acción pública que faculta a calquer cidadán a exixir o cumprimento da legalidade, elimina as competencias da APLU a non ser as que lle deleguen, reduce o prazo de prescripcións das sancións, permite a legalización posterior das edificacións executadas en licencia e con ordes de demolición firme,
etc. Non? En definitiva, reduce as potestades da restauración da legalidade. En canto á participación cidadán, nos creemos que non hai ningún avance con respecto á legislación anterior, e se habría algunha cuestión que suxerirías para incluir nunha participación cidadán que nos creemos que ten que ir dende a definición do modelo, dende o primeiro momento, e con os mecanismos de formación, incluso de información á cidadanía. E falando do que falabas dos plans sectoriais, se opinas, que tamén é casual ou non, que neste borrador se proíba ou non se permita aos concellos realizar determinacións sobre o solo rústico. Se iso ten algo que ver con que despois hai plans sectoriais que van a determinar a situación de determinados proxectos empresariais a gran escala neste país, non? Se é unha cuestión trascendental ou non. E en canto á fixación de criterios claros que compartimos, unha cousa é simplificar e outra é dar manga ancha a todo, non? O artigo 24 sobre urbanizable, por exemplo, é só un exemplo, constituirán os urbanizables terreos que o planeamento considere necesarios e aceitados para permitir o crecemento da poboación e da actividade económica ou para completar a súa estrutura urbanística. Se estes son criterios claros para definir un solo como urbanizable ou non, ou se fixar criterios significa que se complique demasiado a legislación. Nós creemos que non. Se os criterios son claros, pode ser simple e fixar criterios claros. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, don Antón. Ten agora o turno de palabra por o Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, doña Patricia. Ten vostede o turno de palabra. Gracias, presidente. Bueno, benvida. Gracias pola súa exposición. Ao marxe de consideracións xenéricas, a verdade que nos compartimos a súa preocupación pola reducción de estándares e tamén pola inseguridade xurídica que vai implicar a eliminación das licencias previas en algúns supostos determinados, según recolle este borrador que nos pasa o Goberno da Xunta de Galicia. Pero as nosas preguntas son moi concretas, fan referencia tamén á desaparición, á eliminación de tres figuras moi específicas. Entendemos que poden implicar problemas fundamentalmente, no primeiro caso, no mundo agrícola, no mundo gandeiro e na súa regulación, no que é o mundo rural, e é que desaparece teóricamente o chan, o solo de reserva agrícola gandeiro, e que opinión ten usted en canto a se vai ser negativo ou positivo para o mundo agrario, para o mundo agrícola a súa desaparición? E, en segundo lugar, que opina tamén da desaparición de dúas figuras concretas, que son a ocupación directa e a tasación conxunta que existían coa normativa anterior e que, aparentemente, con este borrador deixan de existir. Pola nosa parte, nada máis. Moitas gracias, dona Patricia. Ten agora o turno de palabra por o Grupo Parlamentar Popular, don Román Rodríguez. Ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Benvida tamén a esta comisión. Creo que a súa participación e a súa exposición se enmarca perfectamente nos objetivos desta comisión, que basicamente é dar participación a diferentes agentes sociales, profesionales, colectivos, organizacións que teñen algo que ver co que se está a debatir aquí, que basicamente é aportar ideas todas de interés para poder achegar, poder sintetizar posteriormente estas ideas e poder achegar á administración autonómica para que se sentiras en conta ou non, pero para que se sentiras en conta a hora de elaborar un novo marco xurídico para o eido urbanístico que en certa medida regula o conxunto das actividades humanas que se desenvolven nun territorio. Escoitando a súa intervención, aparte de cuestións concretas, eu, na miña opinión, eu faría como dous grandes bloques. Un que ten que ver co que é a estructura, o que é a arquitectura institucional do Estado, dende o punto de vista competencial e a aplicación das políticas públicas, e outro que ten que ver un pouco cos contidos que debería ter esta propia lei, é dicir, vencellar fundamentalmente ao carácter sectorial que
que teñen outras legislacións que, querámoslo ou non, inciden no territorio, porque ao final calquera actividade humana, ambiental, empresarial, de calquer tipo, ten que ver e se implementa no espacio e se regula a través dos planeamentos urbanísticos e das normativas urbanísticas. No eido primeiro do que é a arquitectura institucional, do que é a estrutura do Estado, xa tamén o anterior ponente avanzou ideas que máis ou menos se poden semellar ás que vostede plantexou aquí e teñen que ver basicamente, según a miña opinión, con dous aspectos tamén, non? O que é, por unha parte, a autonomía local e a delegación de competencias. Neste sentido, ver, cal é a súa opinión técnica como profesional do direito administrativo, como se poderían articular esas delegacións que poden ser de arriba a baixo ou de baixo a arriba. É dicir, que os concellos poden delegar algunhas competencias en outros órganos e viceversa. É dicir, que sería o máis óptimo para lograr que a planificación e a xestión fose máis eficaz. E outra cuestión que vostede tamén aludeu e que ten xenado, ao final, certas controversias, é o vencellamento entre a legislación territorial e a legislación urbanística. En Galicia temos unha sucesión, na época democrática, de diferentes legislacións urbanísticas, dende a Lasga a actual Douga, coas modificacións que houbo. E, dende a perspectiva territorial, temos unha lei, que é a Lei de Ordenación do Territorio, do ano 95, a Lei 10.1995, que xenera, ou que, digamos, que fixa os diferentes instrumentos territoriales, as directrices, os planes territoriales, os planes sectoriales de incidencia municipal, e que son leyes, en teoría, de igual rango xurídico. E, certamente, surden, a veces, conflitos institucionais e conflitos de planificación. É dicir, un plan sectorial de incidencia supramunicipal, eu lembro, por exemplo, algún feito no ámbito eólico ou algún que se pretendeu facer no ámbito de vivenda que chocaba cos planeamentos municipales. Se unha legislación territorial, a Lei do 95, se dicía que o planeamento territorial prevalece sobre o planeamento urbanístico, cando o Concello se enfadaba co órgano autonómico correspondiente, sexa en Galicia ou noutras comunidades autónomas, porque, digamos, o diseño é semellante en todas as comunidades autónomas, ao final os xueces tiñan criterios, en algún caso, a favor, digamos, da autonomía municipal e outro a favor, digamos, do planeamento territorial. Eu quería, neste caso, preguntarlle como se podría estructurar e vencellar mellor a planificación territorial coa planificación urbanística para evitar estes conflitos institucionales. Aquí non estamos falando de que prevalezca unha ou outra ou de que unha cuestión concreta sexa mellor que a outra, senón unha cuestión de, por menos da nosa perspectiva, de arquitectura e de, digamos, de vencellamento institucional entre os diferentes niveles administrativos que pode contribuir a que se ordene mellor o territorio. É dicir, a visión territorial é máis ampla, máis xenérica e a urbanística é máis concreta. E como dúas leis de rango xurídico semellante, poden xenerar esas desavenencias ou ben poder integrar todo na mesma lei. E respecto ao segundo gran bloque sobre os cuales vostede fixo reflexións, ten que ver coa regulación sectorial. É dicir, prácticamente todas as regulacións sectoriales, case todas, se podrían incluir nunha legislación urbanística. É dicir, porque non hai actividade humana que non se faga sobre un espacio. Obviamente, eso pode xerar problemas, é dicir, no senso de que poida xurdir desavenencias tamén entre o marco urbanístico e o marco sectorial, ou dito de outro xeito. É dicir, se nós sucesivamente sobre un planeamento urbanístico cargamos diferentes legislacións sectoriales, podemos correr o risco de que o urbanismo sexa, e o planeamento, sexa o macro marco de planificación e as outras legislacións sectoriales queren sin ferramentas. E a veces hai contradicións inherentes ao propio sistema das actividades económicas e sociales. É dicir, os criterios dunha legislación industrial ou dun departamento que promova a actividade industrial ou mineira ou de outro tipo, pois pode ser contradictorio cas que promoven a protección do patrimonio ou do medio ambiente. Nese sentido, vostede, digamos, da súa perspectiva profesional, como entende que sería mellor? É dicir, facer un planeamento
sobre todo pensando no planeamento, un planeamento territorial ou unha legislación territorial tamén, que teña en conta, digamos, os principios de ordenación nos usos do solo, e que despois sexa a planificación sectorial a que teña que regular nun sitio específico esos criterios de ocupación, de sostenibilidade, do que sexa, ou facer unha macro tamén, unha macro lei na cual toda a legislación sectorial este imbricada en esa legislación, e sexa realmente planificación sectorial ou a legislación urbanística a que fixe os criterios da sectorial, porque pode xurdir moitos problemas, é dicir, se dicía a señora Pontón, o tema de vivienda, non? O tema de vivienda esta lei non o regula, ou a mellor non debida regulado, a mellor teñen que estar, pois hai unha lei de vivienda, ou os temas de protección de patrimonio, pois hai unha lei de patrimonio, ou cuestións vencellados, pois a lei de cuestións mineiras, pois hai unha lei da minería. É dicir, ver como, na súa opinión, que sería máis efectivo, máis eficiente e axudaría máis tamén aos concellos a facer planeamento. É dicir, que houvese unha legislación urbanística e que despois o resto das actividades que se desenvolven no entorno estén reguladas polo órgano sectorial correspondiente, ou que sexa o documento urbanístico e a legislación urbanística que teña maior capacidade ou maior forza para regular as actividades sectoriais e evitar esas contradiccións, porque a veces, e tamén o digo o que dixen antes, que estamos nos concellos traballando no día a día, a veces vemos que unha actividade concreta ou un uso concreto pode estar autorizado pola legislación urbanística e ser contradictorio á legislación sectorial ou viceversa, e iso xenera uns problemas significativos. Ben, pois por a miña parte, nada máis, agradecerlle a súa presenza, darlle gracias tamén por os seus aportes, que sin duda tamén son de interés. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, don Román. Ten agora o turno de palabra para todas estas aclaracións, dona Alba. Un tempo en torno a 10-15 minutos. Vale. Intentarei ser breve, porque en todo caso hai varias das intervencións que eu que se solapan nas preocupacións que manifestan ou nas preguntas que se me fan. Con respecto ás cuestións de participación, que se me preguntou por varios dos parlamentarios, efectivamente, eu creo que hai un dos problemas que ten en xeral tanto a legislación urbanística como ambiental, é dicir, a non resolución de forma axeitada ou facer os instrumentos de participación que existen, que sexan, no fondo, ficticios, porque basicamente se limitan de forma xeral aos períodos de información pública e neses períodos de información pública en xeral a actitude que ten a administración é recibir un montón de alegacións por parte de todas as persoas que fan as alegacións e contestalas de unha forma estandarizada e non entrando a fondo nos problemas que suscitan tanto cidadáns individuais como colectivos que poidan estar organizados ás veces con un certo incluso criterio técnico. Entón eu creo que iso tamén, digamos, a normativa pode abordar no sentido de regular de forma máis detallada a forma de contestación das alegacións, digamos, a capacidade de incidir por parte da cidadanía nesa toma de decisións. Hai outros países que teñen desenvolvido outras formas de participación, o mellor máis apegadas á cidadanía. No Reino Unido, os hearings, que son audiencias públicas, en moitas decisións de construción de infraestructuras, de planificación, pois achegan a eses técnicos municipais, aos colectivos afectados, é dicir, se se fai unha depuradora, se fai unha reunión cos veciños da zona, se toman en consideración, é dicir, que hai formas máis presenciais de participación que son máis garantistas e incluso hai cuestións puramente formais que moitas veces facilitan a participación. É coñecido por aqueles que queran ter feito alegacións en decisións de actuacións administrativas, como moitas veces incluso a dificultade radica en que a posibilidade de consultar eses documentos administrativos está limitados a determinados horarios, se fai en sitios non adecuados para facelos, é dicir, de pé no mostrador do rexistro municipal, e iso evidentemente dificulta a participación máis que se hai unha posibilidade de acceso
máis descentralizado, pois por barrios, na sede das asociacións de veciños, etc. É dicir, que hai outras formas de participación garantindo o pleno acceso electrónico, aínda que ten un problema de fenda digital. É dicir, que hai formas de mellorar a participación que están estudiados e que se poden prever na normativa para conseguir un maior consenso na toma de decisións administrativas e incluso conseguir integrar nesas decisións administrativas pareceres que poden ser correctos e que a mellor administración non lle chega por culpa de non articular ben eses procedementos ou eses mecanismos de participación. Con respecto ao tema de acceso á vivenda, efectivamente a eliminación da porcentaxe de protección eu creo que é un retroceso e é un problema porque non está resolto o dereito de acceso á vivenda da cidadanía. Podería irse cara a un sistema, digamos, mixto, donde a demanda existente poida terse algo en consideración, evidentemente, pero sí que a eliminación directa, sin sustitución, porque eu creo que o mecanismo que se implanta é bastante deficiente, pois supón a posibilidade de que en moitos planeamentos non se garanta a existencia de vivenda protexida e eu creo que iso é moi problemático dada a situación na que estamos e dada que, digamos, a función que ten que cumplir este tipo de normativa. Outro grupo de consideracións que se me fan ou sobre as que se me pregunta é sobre a desprotección do solo rústico especial e en concreto do solo para usos agrarios, que eu creo que sí é problemática e por iso tamén incidía na miña intervención sobre a necesidade de que, desde logo eu creo que a desprotección non é correcta, pero digamos, esa definición dun solo protegido ou incluso, había que eu comentaba, a posibilidade de articular as compatibilidades de usos e darlle prevalencia a determinados usos. Decía eu na intervención que eu creo que hai determinados usos do territorio que axudan a non só a fixar a poboación, sino a cumplir unha das funcións que sinalaba a señora Pontón, por exemplo, de garantir o abastecemento de algo que é básico para a poboación, que son alimentos. Galiza produce menos alimentos dos que, digamos, consume e temos que importar alimentos e iso, en parte, ten que ver co proceso de despoboación rural. Si por enriba, decir, a aquelas persoas que teñen explotacións gandeiras, que teñen explotacións agrarias, poden ver ameazadas, como sucedeu, por exemplo, no caso da Terra Chá, por unha macro autorización de permisos mineiros para a extracción de seixo, que, digamos, teña unha extensión territorial moi intensa e provoca a desaparición, me parece que eran de casi 1000 explotacións gandeiras, pois está claro que a non protección de usos, a non prevalencia de usos, podese facer dunha ou de outra maneira. Podese facer preservando ese tipo de solo na lei ou podese facer dándolle prevalencia a través de unha resolución das incompatibilidades dándolle prevalencia a un deles. Pero, en todo caso, eu creo que eso debería estar presente na lei e debería ser, digamos, unha das funcións que cumplira esta normativa. Con respecto vamos a ver que outras cuestións había. A disciplina urbanística sí que me parece que é un problema na lei, digamos, a reducción nesa cuestión, e tamén me parece un problema o que indicaba antes, é dicir, a falta de clarificación de quen ten competencias, hasta onde chega a Axencia de Protección da Legalidade Urbanística, aos concellos, a Xunta. Entón, eu creo que esa correcta distribución de funcións para evitar os problemas que indicaba antes, eu creo que é necesaria e eu creo que é preciso que as decisións de disciplina urbanística que se adopten se sean as correctas e se leven a bon fin, porque senón a idea, digamos, que se lle traslada ao cidadán e que dá igual cumplir que non cumplir as normas, e iso non pode ser. Entonces, temos que ver cal ten que ser a dimensión, digamos, da actuación de disciplina das administracións, quen as debe levar a cabo, pero en todo caso debe facela. E claro, cando en paralelo a isto Galicia ten aberto un frente, aberto por a Lei de Vivenda que se aprobou hai 2 anos, eu creo que é, digamos que o que pretende é non executar sentenzas de derrubo
por un subterfuxio legal que está recurrido ante o Tribunal Constitucional, claro, nos dá un pouco a liña de cara a onde camiñamos, pero que eu creo que non debería ser a que se lle traslada a cidadanía desde este tipo de normas. E aparte de algunhas cuestións quizá máis menores, a cuestión de como articular os distintos instrumentos de planeamento con incidencia do territorio e as competencias autonómicas e locais. Eu creo que hai fórmulas respetuosas cas competencias de cada un dos ámbitos, fórmulas que non son, desde logo, aprobar proxectos de incidencia supramunicipal que impliquen o cambio do planeamento urbanístico e a supresión de licencias municipais, é dicir, eliminar competencias locais. Hai fórmulas, por exemplo, como as que temos na legislación de control integrado da contaminación, da autorización ambiental integrada, que son os informes vencellantes. É posible procedementos tramitados por parte da Xunta para levar a cabo actuacións sectoriais onde a presenza municipal se garante mediante un informe vencellante. Si o Concello di que ese solo non é un solo que ten, digamos, apto para realizar ese tipo de actividades, se paraliza esa actividade sectorial porque as competencias urbanísticas municipais impiden, polo planeamento urbanístico vixente, facer iso. E se non se siga adiante, decir que os informes vencellantes é unha forma de artellar nun procedimento único as competencias de uns e outros. Faino a legislación de control integrado da contaminación cas competencias municipais e cas competencias do Estado en materia de augas. E iso, digamos, se non hai posibilidade de facelo porque invades as competencias de outro e ao lexítimo ámbito de actuación dos outros, pois podería ser unha vía de, digamos, de articulalo. En todo caso, eu sí que voto de menos que a lei, digamos, resolva eso, que cada día casi que pasa, pois xurden problemas de choque entre os distintos niveis competenciais e entre os distintos instrumentos de planificación, e eu creo que a lei non debía renunciar a abordar a esas cuestións que eu creo que son relevantes e se pode facer incluso, como comentaba antes, con pleno respecto á autonomía local, pero tamén adaptando digamos, a estrutura do territorio, o tamaño dos concellos, cal deba ser o ámbito competencial en función deso, porque Galicia podería facelo, pero non o fai a lei, non? Con isto remato. Moitas grazas, dona Alba. Pasamos ahora, continuamos, facemos un pequeniño receso de 2 minutos igual que antes e continuamos co orden do día. Xa temos aquí o seguinte comparecente, don Luís Míguez, que invitamos a acercarse aquí.